O Concello de Cambados xa ten os datos que confirman o rexurdir da festa do Albariño tras a pandemia. E a suma total dos visitantes durante os 10 días que duraron as festas, 286.487, máis os turistas, é dicir, os que pernoctaron, dá un total, que son 63.340, dá un total de 350.227 personas, que está, desde logo, moi por encima de calquera expectativa que tivéramos e das cifras que nos falábamos, que podíamos, sendo moi optimistas, falábamos de ata 200.000. Son datos recompilados pola Mancomunidade do Salnés cun sistema novidoso que contabiliza e clasifica as tarxetas SIM dos teléfonos que se conectan á antena de telefonía móvil, permitindo incluso diferenciar entre visitantes que non pernoctan e turistas que o fan como mínimo unha noite. Se o sumamos, os sábados acadaron a 60.000 persoas en Cambados. Visitas, é dicir, que non pernoctaron, un total de 286.847, sendo o día de máxima afluencia o día 6, o sea, o sábado do Albariño, con 44.479 visitantes, e se nos vamos a os que pernoctaron, temos 14.895. Con esta información na man, o Goberno local refórzase na súa aposta por alongar ata os 10 días as festas e por diversificar os espazos, cambios cos que buscaban mellorar o Albariño e evitar no máximo posible as masificacións. Eu creo que o Albariño hai que ir cambiando, como prácticamente no tempo que levamos nós no Goberno Municipal, dende o 2015 para aquí, non hubo ni un solo ano que non se fixeran cambios no Albariño. Cambios de mellora na limpeza, na seguridade, nos baños, cambios que supón, por exemplo, eliminar todos os postos que había polo paseo marítimo, polo parque, de venta de alcohol, etc. E o que supón, digamos, diversificar espazos e tratar de evitar grandes aglomeracións seguirá sendo, pois, unha das prioridades. Por procedencias, o resto da provincia de Pontevedra, a Coruña, Madrid e Barcelona foron as máis repetidas a nivel estatal. A nivel internacional foron Alemanha, Portugal e Francia.